Caixas repletas de kibis descargáronse esta mañá en San Francisco. O Concello de Pontevedra decidiu que a primeira colleita desta froita da finca de Santa Clara como propiedade municipal fora para o comedor social que xestiona esta orde. Colleuse a colleita de Santa Clara, que por certo é unha orden irmán, de alguma maneira, non? A San Francisco e Santa Clara, e trouxemos kibis que ademais son da casa. Dende o goberno local calculan que o entregado podería chegar aos 100 kilos de kibis. Poden parecer moitos, pero dende o comedor aseguran que ali non se estraga nada. Eso despáchase rapidamente. Onte, por exemplo, houbo 180 persoas que levaron a comida para 180, por lo tanto, dalle 2 ou 3 kibis a cada un, vanse enseguida, eso non hai problema. Aquí as cousas que veñen non se estropean, porque rapidamente salen, non? É que son moitas as persoas con poucos recursos da cidade que recorren a diario ao comedor de San Francisco. Onte explican entregaron 180 comidas. Calculan que a media pode estar nas 160 cada día. Cando eu viñen para aquí eran 80 normalmente. E eso foi? Eso foi no ano, fai 15 anos, así que botelle conta. No ano 7. Ao principio da crisis esta do Covid, non? Sí. Hubo algúns días de 210, así que... Pero eso, baixou, estamos aí. Dende o comedor que actualmente dirixe Humberto González aproveitaron para facer un chamamento á poboación. Se están pensando en facer algunha doazón de alimentos, os embutidos e os espaguetis son os que máis precisan.